A ver, son as 11:30, van con uns segundos de retraso. Por favor, señores da pirotecnia valenciana tan premiada a nivel nacional e internacional. E con experiencia efectivamente, con moita experiencia, non nos fa agardar moito porque aí están, escoitáronos, están vendo a televisión de Galicia. Aí escoitamos xa, comezan os fogos do Apóstol deste Xacobeo 2021. Decías que non se iban a ver desde a Praza do Obradoiro. Isto creo que son imágenes dunha esquiniña da Praza do Obradoiro. Sí, bueno, realmente ese plano alto da catedral é realmente fermoso tamén, non? Todo enchido de luces todo alrededor da cidade, non? Okay. Bueno, espectacular as imaxes tamén que nos ofrece ese dron. Insistimos, a primeira vez que a Televisión de Galicia emprega un dron nunha retransmisión en directo, e sí que están sorprendendo, Esta é, Loli, a cuarta vez que esta empresa, a de Ricardo Carballer, se encarga do espectáculo dos fogos, se non me fallan as contas. A cuarta ou a quinta vez. 2011, 2012, 2014, 2018. Hai 3 anos que se encargaron por última vez e cada ano teñen que renovarse e superarse. Así. E aínda así dixeron que este ano nos iban a sorprender, e aí están algunhas desas 160 cores novas que dixeron que iban a estrear este ano en Compostela. Estáse facendo a noite día en Santiago, esa imaxe espectacular desde o ceo que estamos ofrecendo agora mesmo para os espectadores da Televisión de Galicia e os ointes da Radio Galega. Madriñán, o son atronador, están cumprindo con esa tonelada de artefactos pirotécnicos. Sí, no, desde logo, aquí ver non se ve, pero escoitase abondo, Esas son imaxes da Alameda, non? Na zona de Portafaxeira, onde noutro ano, non neste nin no pasado, estarían as atraccións postas en Alameda. Veríamos a Nora tamén de fondo, non? Este ano, pois, non están. Ese é o edificio do actual Instituto Rosalía de Castro, edificio de San Clemente, non? Onde antigamente moita xente, moitos picheleiros, moitos cidadáns de Compostela iban a ver os fogos de noite a ese Instituto Rosalía de Castro. Bueno, unha das zonas tradicionales de sempre foi esa zona do Instituto e a zona do Paseo dos Leóns na Alameda, porque dali se ve perfectamente toda a catedral. Bueno, fixeron unha parada e aí van a estoupar de novo. Guau! Temos o privilexio de ter unha esquina aquí sí, temos un recuncho do Obradoiro, onde os estamos a ver, a gozar. E nos decíamos por que se xunta tanta xente no Obradoiro, porque xa sabían que se iban a poder ver tamén desde aquí. A cousa cambiou absolutamente. Antes desde Alameda vías o Obradoiro, ahora desde o Obradoiro para ver a Alameda. Eu
estou botando ben un ollo para ver se atopo eses vermes, eses crisantemos, as palmeras e salgueiros que dixeron, pero sí que teñen forma de todo iso, non? É moito máis. Eu creo que algún verme que se movía así xa se puido ver o comezo, non? Palmeira tamén, non? Crisantemos xa non fun quen de Aí xe para distinguir. especialistas. Bota de imaginación un pouco, veña. Eses aplausos que soan aquí no Obradoiro, supoñemos que neses 5 puntos desde onde se están lanzando os fogos, con esa imaxe do dron máis xeral da noite de Compostela, tamén podemos comprobar que son efectivamente iguais neses 5 puntos, non? E simultáneos tamén. Sí, ves, nun dos planos vese perfectamente a zona do Gallás e a zona de Fontiñas e parece como que son unha repetición, claro, son en estéreo, vemos, non? Pero están invadindo un pouco a estrada aí, non? En Portafaxeira. Eso esta noite estará previsto. Mirade como se concentra toda a xente que está agora no Obradoiro, concentrada nese recuncho, que é desde onde se ven mellor. Aplausos de novo e ben merecidos para esta pirotecnia valenciana. A xente, pois, por suposto, grabando para quedarse con este momento, porque son eses fogos especiais, os fogos do Xacobeo 2021. E temos que celebrar tamén que o tempo finalmente comportouse. Dicía esa peregrina sevillana antes que a súa chegada onte foi baixo case o diluvio, pero bueno, na tarde, noite de hoxe, a verdade é que o tempo está Sí, a mañá ameazou un pouco, pero logo foi clareando, non? Pero vos fostedes a Santa Clara a levar os ovos, eu fun. Pois eu non, a verdade que non. E clareou. De todas maneiras, polo de Clara, non? Non sería de todas maneiras a primeira vez. Houve moitos anos nos que a víspera do Apóstolo tuveron que suspenderse os fogos, incluso algunhas veces en algunha visita real no século XIX tuveron que suspenderse e chegaron a celebrar incluso o día 26, tuveron que esperar 2 días para poder celebrar a queima da fachada e tamén lanzar os fogos artificiais. Por certo, que están chegando mensaxes, é certo, compañeros, que nos estamos esquecendo da xente galegos que nos ve fora de Galicia, polo resto de España e tamén a nivel internacional, pois tamén un saúdo para eles. Esperamos que estean gozando a través da televisión de Galicia destes espectaculares, que desde logo si o son, espectaculares fogos que están convertendo a noite en día en Compostela, sin dúbida ninguna, Eu podo vos dicir que pasei unha noite do Apóstolo, un día de Santiago, o ano 2005 en Estados Unidos, en Nova York, e a comunidade galega vivía con unha emoción extraordinaria, e seguro que como aí, pois en Buenos Aires, en Suiza, en Alemania, en todos os sitios onde hai galegos emigrados, un día, unha noite como esta é un momento tremendo de emoción. Sí, tamén tivemos durante todos estes anos moitos feedback, non? De xente de que desde fora que esta noite non a perden na televisión de Galicia, seña o que sei, non? Esta non pode ser a traca final, dixeron 15 minutos, levamos 8 por o meu reloxo. Non se preocupen, aí están. Eu creo que falta o mellor aínda, Loli. Sí. Eu creo que falta o mellor. Pois mira que xa levamos, E non me digades este ano tamén coa fachada de catedral, xa sen andamios, que imaxe, non? A verdade é que loce realmente fermosa, non? E coa iluminación que presta esta noite tamén, engadida cos fogos artificiais, dá unha imaxe ben bonita, non? Eu creo que nós estamos incluso máis afeitos a vela, non nos impresiona tanto como a xente que ven hoxe por primeira vez a Santiago e chega a esta praza, como esas peregrinas coas que falábamos antes, e quedan abralladas realmente. E que eu o que voto de menos precisamente de que os fogos non podan ser aquí nesta praza é precisamente porque a imaxe de Compostela é esta fachada, non? Esta fachada en calquera parte do mundo identifícase con Santiago. Calquera outro sitios preciosos que temos, as rúas, o Parque da Alameda, etcétera, etcétera, son moi bonitos, pero non identifican tanto a cidade como esta fachada barroca da catedral. E por eso ten moito máis valor esta imaxe que este ano temos gracias ao dron,
que temos ao mesmo tempo a fachada dos fogos. Mira, para a xente que nos estea escoitando pola Radio Galega, por describirlle un pouco a situación, agora mesmo no Ceo de Compostela, baixo o meu punto de vista, é como si houvese un arco da Bella e estoupase. Digo pola cantidad de cores que hai ao mesmo tempo e de lucerío que temos no Ceo de Santiago. E ten moito mérito tamén facer o mesmo espectáculo simultaneamente desde varios sitios, Ten que haber unha coordinación aí desta xente importante. Que en Porta Paxeira están quedando sen estrada os coches, estamos vendo, a xente está invadindo a estrada para ter un mellor plano dos fogos. Unha cousa, eu creo que isto de lanzalos desde 5 puntos diferentes, vendo as imaxes agora, é un acerto para facer máxica toda a cidade. Non só a Praza do Obradoiro, que tamén, senón que toda a cidade se sinta partícipe desta noite, non? No, efectivamente, facilita desde logo que se poidan ver en numerosos puntos da cidade, non? Desde prácticamente calquera punto de Santiago se pode participar máis directamente que antes, porque aquí o espacio era moi reducido, non? E digo vos, como os fogos deste ano, o resplandor estou segura que se ve a varios kilómetros de Santiago. Estes son os verdes, non? Os que ao caer fan ese ruidiño. A verdad que non... Ora veñen os da pirotería Berenxaña que dicen que non, pero... O que está claro que son uns fogos espectaculares os deste ano, faltanos fan con toda que levamos soportado no último ano e medio, con como se volve a poñer a cousa, desgraciadamente, agardemos que, bueno, que como parece nas últimas horas Galicia comece a conter un pouco outra vez esa espiral de contagios. Precisamos imaxes así, precisamos sentirnos de festa, outra vez recuperar pois as cousas que nos provocaban alegría, porque levamos moitos meses xa apañando con malas noticias. Non sei se será a traza final, porque se van a cumplir os 15 minutos e fixadevos, como estoupa o Ceo de Compostela, non só como se ilumina, como está estoupando. Si esta tarde no interior da catedral había o que chamaba a celebración das vísperas, que é un acto religioso como prolegómeno ao día grande da ofrenda de mañá, os actos religiosos, isto é as vísperas que anuncian o día grande da festa popular, non? Son as dúas partes que ten a celebración do Santiago en Compostela, non? A parte religiosa, por unha parte, e ao outro lado está esa celebración popular festiva, bueno, e desde 1919 tamén, que as Irmandades da Fala dixeron tamén como Día de Galicia, non? Baile de fogos de artificio agora mesmo no Ceo de Compostela. Impresionante.
Impresionante, impresionante. A noite fixose día en Compostela, parece que hai unha treboada de luces, de cores, de son. Bueno, eu, Edu, Fernando, teño os pelos de galiña, de verdade. La verdade que é unha experiencia que emoción, moi fermoso vivir aquí unha noite como esta, tan máxica. Insistimos, nun ano tan especial, un ano santo, pero un ano en que levamos, bueno, pois apañando tantos sentimentos encontrados, tantas sensacións de impotencia ante algo que non acabamos de sair del. Bueno, pois sintámonos polo menos por unhas horas felices, relaxados, disfrutemos e celebremos o noso patrón.